Bos días a todos. Empezamos a rolda de prensa do Consello da Xunta que acaba de finalizar fai uns minutos. Un dos temas centrais ao que nos dedicamos foi os proxectos galegos que aspiran aos fondos Next Generation. Estamos nun momento clave no proceso de asignación de fondos. Xa se están a pechar as manifestaciones de interese que foron lanzando distintos ministerios para identificar proxectos que empresas e administracións públicas consideramos prioritarios. E un dos que ven de rematar, no que Galicia ten depositadas moitas esperanzas, é os proxectos de modernización industrial. Nese senso, analizamos hoxe no Consello da Xunta os principais proxectos no ámbito industrial que vimos a definir como polo para a transformación de Galicia. Se inclúen 4 proxectos tractores que vostedes coñecen: o proxecto de economía circular, o proxecto de hidróxeno verde, o proxecto de fibras textís a partir da madeira e as enerxías renovables necesarias para dar enerxía aos proxectos anteriormente citados, e incluímos 4 proxectos máis dentro deste polo, que é a creación de cadeas logísticas sustentables, un centro de investigación e innovación, a posta en marcha de laboratorios digitais e un plan para a recuperación de terra agraria, no que prevemos recuperar 18.000 hectáreas que poñemos a disposición dos proxectos industriais que acabo de citar. O pasado venres tive a oportunidade de presentarlle ao presidente do Goberno estes proxectos. Me trasladou o seu interese e receptividade por, de acordo co seu propio criterio, estar dentro das prioridades estratégicas do Goberno Central e dentro das prioridades estratégicas da Unión Europea. Será posteriormente o vicepresidente segundo o que faga unha delimitación e unha descripción destes proxectos, que xa anticipo a cada un investimento público-privado de 3.000 millóns de euros, a creación de 30.000 empregos entre directos, 15.900 e indirectos, e estamos a falar, polo tanto, de un conxunto de proxectos clave para a reactivación económica post-Covid. Darémoslle, como digo, máis detalles ao final da rolda de prensa coa propia intervención do vicepresidente. Como ven sendo habitual en todos os consellos desde o mes de marzo, concretamos as cifras da pandemia pechadas onte ás 20 horas. 22.399 casos activos en Galicia, 247 se atopan na UCI, o 1,1% do total de infectados, que a mesma cifra do día anterior. Chegando a ter a comenzos da semana un pico de 253 pacientes en UCI, como recordarán. No que se refire aos hospitais, 1.070 hospitalizados, 55 menos que fai 24 horas, e sobre o pico de 1.210 que tivemos reflexa unha disminución do 11,5%. Supoñen o 4,8% do total de infectados. E, lamentablemente, xa son 1.800 galegas que falleceron como consecuencia da COVID. É algo que temos todos os días, en cada minuto, que nos informan de un éxitus e que lamentamos, por suposto, por eles e polas súas familias. A nivel comparativo, a tasa de incidencia de 7 días en Galicia está en 312 por 100.000 habitantes, 25 puntos menos que o día anterior, e tamén por debaixo da media estatal, que está en 329. A 14 días a incidencia está en 756 fronte a 815 na media de España. Galicia sigue sendo unha das 4 comunidades autónomas con menor presión en UCI. Temos ocupadas o 31,2% das camas en UCI, 13 puntos menos que a media de España, que está no entorno do 44%. E a ocupación hospitalaria se sitúa no 16,03% das camas, fronte ao 23,55% da media de España. Estes son os datos globais e os datos en comparación coa situación pandémica no conxunto da nación española. Todo parece indicar, e así o interpretaron os expertos no Comité Clínico do pasado martes, que podemos ter superado o pico de contagios desta terceira onda, pero en ningún caso
eso é unha noticia para tranquilizarnos definitivamente, senón unha noticia para albergar a esperanza de que a partir de agora empeza unha disminución de número de contagios novos, pero nos queda todavía a batalla da presión hospitalaria, tanto de ingresos en planta como en UCI e mortalidade. A presión asistencial está a ser alta, evidentemente, e, por tanto, debemos de seguir minimizando os riscos e reducción ao máximo posible o ritmo de contagios. Para lograrlo, temos importantes medidas restrictivas que siguen en vigor e seguirán en vigor como mínimo ata o día 17 de febreiro. Temos incrementado o número de cribados e probas realizadas. Estamos facendo chamamentos entre as PCRs e antíxenos que facemos diariamente, máis os cribados que facemos diariamente. No ámbito dunha semana estamos chamando a cribados a 200.000 persoas. Temos programado, pois, novos cribados. Vamos a seguir insistindo no número de test. Non nos vamos a cansar. Cada día estamos facendo máis test. Eu agradezo a poboación que asista cando recibe un SMS no seu móvil, por favor, que asista a cribarse polo ben del, polo ben da súa familia e polo compromiso social co resto dos concidadáns. Onte fixemos 25.000 probas entre PCRs e antíxenos. 25.000 probas nun día é moito máis que varias semanas na primeira onda. E, por suposto, seguimos a vacinar, co maior ritmo que nos permite o número de doses que se nos entregan por parte do Ministerio de Sanidade. Canto máis doses, máis vacinas. Canto máis doses, menos tempo en inmunizar. Estamos preparados para vacinar a toda a población galega en función do número de doses que se nos trasladen. Nunca diremos que non a unha vacina e sempre nos comprometeremos a dispensalas en tempo real según son recibidas. Onte mesmo no Consello Interterritorial Galicia volveu a plantexar, levamos varias veces, eu mesmo, no Palacio da Moncloa, a necesidade de que as vacinas se distribúan en función da población diana que en cada momento se este vacinando en España. Dado que unha vez finalizada a segunda dose dos sanitarios e unha vez finalizada ou iniciada as doses do personal sociosanitario dos centros de día e dos servicios de atención ao fogar, empezamos cos maiores de 80 anos, a población diana ten que ser o número de vacinas que recibimos en función dos maiores de 80 anos, que representan o 8,3% do total da población de España no que se refire a maiores de 80 anos, como digo anteriormente. A todo agora estivemos recibindo no entorno do 5,5-5,6% de vacinas. Necesitamos recibir no entorno do 8,2-8,3% de vacinas que se distribúen ás comunidades autónomas. Onte, según nos referiu o conselleiro de Sanidade, por primeira vez a ministra se comprometeu públicamente no Consello Interterritorial de distribuir vacinas en función da población diana. E, por tanto, necesitamos claramente que se cumpla ese compromiso e que o número de vacinas que cheguen a Galicia nas próximas semanas, cando se inicien os maiores de 80, estea entre 8,2 e 8,3 total de vacinas que se distribuan no conxunto do Estado. Hoxe mesmo o Ministerio ven de comunicarnos o envío de vacinas de doses de Pfizer para 113.000 galegos ao longo do mes de marzo. E coincide co 8,2% de total de vacinas de Pfizer que se distribuirán en marzo. Todavía non temos a notificación do número de vacinas que corresponden con Moderna e con AstraZeneca. Pero certo verdad é que en Pfizer, vacinas de Pfizer, sí coincide co publicado polo Ministerio de Sanidade no que se refire á población diana. Por lo tanto, coa planificación de envíos do Ministerio, teríamos vacinados a metade dos nosos maiores de 80 a finais de marzo. E de manterse o ritmo, estarían inmunizados todos os maiores a principios do mes de maio. Isto, insisto, coa notificación que recibimos ontes de vacunas de Pfizer. Entendemos que podemos ir máis rápido se se sigue mantendo 8,2 de vacinas para Galicia de outros laboratorios e se nos notifica que número de vacinas vamos a recibir
sobre todo de Moderna, porque todo parece indicar que as vacinas de AstraZeneca non se van a dispensar a maiores de 80, de acordo coa ficha do propio medicamento que propón xente con idades inferiores a 60 anos. Pois ben, espero e desexo que este calendario sexa un calendario de mínimos, que podamos empezar na terceira semana de febreiro a vacinar os maiores de 80 anos, que podamos finalizar a primeira dose a finales de marzo e que toda a población galega estea vacinada como mínimo, toda a población maior de 80 anos como mínimo a principios do mes de maio. Isto é, digamos, o escenario máis pesimista, porque entendemos que a estas vacinas de Pfizer teñen que unirse as vacinas de outros laboratorios e que deben de distribuirse de acordo coa población diana. Por tanto, por facer un recopilatorio da situación das vacinas en Galicia, poderíamos decir, cos datos que temos neste momento, que o grupo 1 é dicir aos maiores nas residencias, os internos nos centros de discapacidade e todo o personal sociosanitario que os atende, a segunda dose debería de finalizar a segunda semana de febreiro. A partir do 8, 9 de febreiro debería de quedar inmunizado as residencias. Chegaremos ao 95% das residencias e ao 84% dos usuarios. O resto non o podemos inmunizar porque aínda hai brotes e mentras non negativicen non é axeitado a inmunización. Por conseguinte, en todas aquelas residencias onde non hai brotes quedarían inmunizadas a principios da próxima semana. En segundo lugar, antes do 15 deste mes tamén quedarían inmunizados uns 21.000 profesionais coa segunda dose, profesionais sanitarios, que foron os que están ao fronte maioritariamente da enfermedade. Pode haber algúns deslizamentos de persoas que tamén están ao fronte e que aínda non recibiron a primeira dose, a estamos implementando, pero digamos que o grosso das 21.000 profesionais que están en primeira liña quedarían inmunizados o 15 de febreiro. A partir da semana que ven, é dicir, da semana que empeza o 8 de febreiro, empezaríamos coas primeiras doses do resto dos profesionais sanitarios. E a partir tamén de mediados de xaneiro, aproximadamente sobre o día 16, 17, en todo caso na cuarta semana de febreiro, empezaríamos cos profesionais e usuarios dos centros de día e dos servicios de axuda no fogar e cos maiores de 80 anos. Isto sería o calendario, insisto, que temos, son datas aproximadas, porque aínda non temos constancia do número de vacinas que nos corresponde, por exemplo, de AstraZeneca. AstraZeneca ten unha ficha con persoas menores de 80 anos, e, por tanto, hai que conxugar isto coas que recibamos de Moderna, e temos xa definitivamente confirmados de Pfizer, e con estes datos de Pfizer podemos dar este escenario. A finales desta semana, a principios da que ven, finalizamos as residencias, salvo brotes. A mediados de xaneiro finalizamos a inmunidade de 21.000 profesionais sanitarios. Empezamos de forma inmediata a primeira dose do resto da totalidade da plantilla do personal sanitario. E sobre o día 17 a 18 de febreiro empezaríamos cos centros de día, tanto os profesionais como os usuarios, os profesionais do Servicio de Atención ao Fogar e os maiores de 80 anos. Estos son, e digo, o calendario vacinal para mandar unha mensaxe, polo menos, de ter un pouco de información ás persoas que son obxeto de prioritario para as seguintes semanas no ámbito vacinal. Ben, seguimos falando de sanidade. Autorizamos unha compra mediante sistema de urxencia, tramitación de emerxencia de expedientes por 5,3 millóns de euros, 2,1 para a Sanitaria de Vigo, básicamente probas PCR e material de Laboratorio de Microbiología e Bioquímica, 1,4 para a Coruña C, básicamente material de protección individual e material de diagnóstico, 1,3 para a área sanitaria de Lugo, Monforte e a Mariña, con 780.000 euros deste 1,3 para material sanitario, e os 400.000 restantes para a sanitaria de Pontevedra e Salnés. Estamos vendo, ustedes poden comprobar, todas as semanas traendo expedientes de tramitación urxente para non ter que esperar e recibir
todo este material que necesitamos para prestar asistencia sanitaria nos hospitais e nos centros de saúde. Terceira cuestión, fora da COVID, pero dentro da sanidade, a doenza de Parkinson. A padecen en Galicia 4.000 personas e unhas 35.000 padecen o que se chama tremor esencial. A patoloxía de Parkinson é unha patoloxía moi difícil, que produce gran discapacidade, moita dependencia e que acaba condicionando a vida do paciente. Ante esta situación, mellorar a cobertura sanitaria e avanzar no tratamento, acabamos de tomar unha decisión pioneira en España. Acabamos de autorizar a compra dun equipo de ultrasons e frecuencia focalizado, IFU, para o Complexo Hospitalario Universitario de Santiago. Este hospital se convirte no primeiro hospital de España con esta técnica de tratamento de enfermedades de Parkinson e un dos poucos hospitais de Europa que ten esta técnica de tratamento. Esta máquina ten un custe de 2,4 millóns de euros que nos convertirá, como digo, no Hospital Público de España, primeiro hospital con esta tecnoloxía e con un tratamento pioneiro contra o Parkinson. Para que vale esta máquina? Pois vale porque o 50% dos pacientes non poden ser tratados coas técnicas tradicionais, coas técnicas quirúrxicas, por distintas variedades e por distintas causas médicas, necesitan esta máquina, e esta máquina podemos emplear aproximadamente para o 50% dos enfermos de Parkinson. Para uns 2.000 pacientes de Parkinson e para 17.500 pacientes con tremor esencial. A súa eficacia clínica estímase en polo menos 5 anos. Por tanto, unha persona que está tratada por esta máquina, teóricamente, debería de disminuir ou eliminar o tremor esencial e o Parkinson, como mínimo durante 5 anos. É un novedoso tratamento, sin ninguna dúbida. Estamos falando de unha tecnoloxía que se presentou en Chicago no ano 2014 e que Santiago se convirte ao Servicio Galego de Saúde no primeiro servicio de España que posúe esta técnica. Por tanto, o Hospital de Santiago se confirma como centro de referencia nacional para o tratamento de trastornos de movimento e moi especialmente de Parkinson. No ámbito de política social, licitamos o concerto de 49 prazas de maiores no Concello de Lalín. É un contrato dun ano prorrogable ata 5 anos. En Lalín temos 148 prazas concertadas e desas 148 hoxe finalizan, hoxe non, nos próximos semanas finalizan 49 e volvemos a sacalas a concurso. A lingua galega. Convocamos 31 cursos de formación en galego para incrementar a capacitación do galego do persoal de administración pública. 775 prazas, convenio entre a Escola Galega de Administración Pública e a Consellería de Cultura, Educación e Universidades. Os cursos serán 2.300 horas de aprendizaxe de galego. Os ciclos se dividen en nivel medio e superior. É necesario contar co título CELGA 4, por tanto estamos falando de un nivel alto de galego, e se vai especializar estes cursos en linguaxe administrativa e xurídica. Dende o ano 16, máis de 3.500 traballadores públicos recibiron formación deste tipo, incrementamos un 23% o número de prazas e agora conveniamos por outras 775 prazas en 31 cursos de formación. Aprobamos o decreto que autoriza o traspaso de unha estrada autonómica a prol do Concello de Ribeira de Piquín. Se trata dunha estrada que convive e se empalma cunha estrada provincial e que ese tramo se vai a convertir nunha rúa municipal. Por tanto, disminuímos as afeccións trasladando o Concello para a titularidade municipal unha parte desa estrada, do mesmo xeito que outra que conflúe tamén o fai a Deputación de Lugo. No eido do cambio climático, recordarán que no ano 8 a Comisión Europea puxo en marcha o Pacto dos Alcaldes coa iniciativa de que cada concello da Unión Europea se comprometa co cambio climático a nivel local. A Xunta é a coordinadora do Pacto dos Alcaldes e levamos posto en marcha unha oficina técnica de coordinación e asesoramento. E hoxe Galicia xa son 235 concellos adheridos que representan o 75% dos concellos e o 74% da poboación.
Os obxectivos europeos son coñecidos, disminuir a emisión de CO2 nun 40%, mellorar a eficiencia enerxética nun 32,5%, etc. Pois ben, hoxe sacamos outra orde para financiar os concellos adheridos ao Pacto Climático, a concreción, a presentación e a aprobación do seu pacto e do seu documento. Sacamos unha orde que poderá sufragar uns 100 documentos de cambio climático que sirvan a 100 concellos galegos. O mínimo que recibirá un concello de ata 2.000 habitantes serán 3.000 euros, ata 20.000 euros que poden recibir os máis de 100.000 habitantes. Por tanto, seguimos con esa oficina para xestionar o pacto climático dos concellos e seguimos sacando subvencións para facilitar aos concellos o cumplimento dese pacto. Aproximadamente o 50% da superficie forestal galega está en mans dos montes veciñais en man común. Temos 3.300 montes en man común que supoñen máis do 25% da superficie da comunidade autónoma, da superficie de monte da comunidade autónoma. O labor das comunidades que xestionan, pois é xestionar o monte veciñal en man común, por iso son as súas propietarias. Vamos a lanzar un bloque de axudas pioneiras para axudar as mancomunidades de montes a cumprir os seus compromisos e obxectivos como propietarios desos montes e, en consecuencia, como responsables do seu cuidado, da súa conservación, do seu mantenimento e da súa protección contra os lumes. Sacamos 1,5 millón de euros, é a primeira vez que sacamos un paquete de axudas que van destinadas a 3 fins. Apoios á xestión administrativa para desenvolver os instrumentos de xestión forestal aprobados, recursos para actualizar e revisar os límites cartográficos dos montes veciñais, no caso de que haxa dúdas dende o punto de vista dos colindantes, e delimitar de xeito consensuado os lindeiros entre propiedades, sexa entre comunidades ou entre comunidades e propietarios particulares. Tamén se financia a obtención de permisos administrativos, as memorias, a redacción de proxectos. En definitiva, os axudamos para os gastos corrientes que xera a propia xestión dos montes veciñais. Isto é un bloque inédito de axudas, dado que os montes deben de vivir dos seus recursos forestais que xeneran. Non obstante, para intentar profesionalizar a xestión dos montes, intentamos tamén, con diñeiro público, poñelo a disposición dos comuneiros e así intentar, como digo, profesionalizar e poñer en valor a terra forestal que posúen. Tamén no ámbito do mar traemos a colación un convenio entre o INTECMAR, o Instituto Tecnolóxico para o Control do Medio Mariño, e a Rede Temática de Excelencia Net4Sea, un grupo de investigación no que se acadaron avances en novos coñecementos da materia. Se trata de analizar o impacto de contaminantes emerxentes no mar, concretamente os microplásticos. Que podemos facer para eliminar esta contaminación marina? Está o INTECMAR e esta rede, é unha rede que se creou no ano 2018, está composta por 8 grupos de investigación nacionais. Dentro destes 8 está a Universidade de Santiago e a Universidade de Vigo, e o INTECMAR pois, está coordinando e conveniando e colaborando con este grupo, con esta rede, para concretar contaminantes emerxentes en augas de Galicia, no norte de Portugal, avaliación de contaminantes en ambientes acuáticos. Bueno, INTECMAR, como se sabe, pois é un dos institutos máis importantes de España en relación coas tecnoloxías e a investigación do mar. Seguimos no ámbito do mar, 1.700 kilómetros de costa, comunidade autónoma con maior número de kilómetros de costa de España, e 122 portos de interés autonómico. Vamos a proseguir o investimento en pantaláns, 7,3 millóns de euros para dotar de maiores capacidades de pantaláns instalados nos portos de titularidade autonómica. Son bastantes as actuacións que vamos a facer neste ano 2020. Empezaríamos falando do investimento que está a punto de iniciarse no caso de Ribeira, onde na lámina de agua abrigada vamos a poñer 50 pantaláns máis, 50 novas prazas de amarre. En pantaláns, evidentemente, serán menos. E tamén estamos xa a punto de adxudicar, xa están licitadas, as obras de incremento de pantaláns en 11 portos, concretamente en Corme, Pontedeume, Fisterra, Freixo, en Serra de Outes, Muros, Miño, Betanzos, Corcubión, Testal, en Noia, Pontecesures e en Valga.
Por outra banda, hai obras tamén en fase de tramitación ambiental para Pantaláns, Ensada, Rianxo, Poro do Carameñal e Cangas. E, por último, vamos a instalar un pantalán en Celeiro, en Viveiro, que está en fase de redacción de proxecto. En definitiva, levamos investidos en pantaláns dende o ano 15 19 millóns de euros. E no ano 21 vamos a investir 7 millóns de euros. Mais asuntos. Queremos presentar o balance do Plan Director do Camiños de Santiago 2015-2021. É un plan que está dotado con 73 millóns de euros, temos executado o 80% de ese investimento e levamos xa executados 66 millóns de euros cando comeza o ano 21. 80% executado, hai tres obxectivos: mellora e conservación e mantenimento do camiño, 84% executado; mellora dos servicios ao peregrino, 78% executado; e políticas de sostenibilidade, 91% executado. No que se refire a melloras e conservación e mantenimento do camiño, se trata de sinalización homologada, de creación de áreas de descanso, de pasos peonís seguros, mellora de sendeiros, de estradas en 139 concellos. Aí levamos executados 33,2 millóns de euros, o que supón o 84%. Albergues, é a segunda liña. Estamos actuando en 35 albergues. Fixemos 9 albergues dende o ano 15 a todo agora: o de Xinzo, o de Ourense, o de Friol, o de Ordes, Agudiña, Oseira, o Sabiñao, Vilasantar e Vigo, que está a punto de ser entregado. Actuamos en outros 18 albergues para mellorar, ampliar e reformar os mesmos. O plan director inclúe tamén outros 4 albergues, un en Ferrol, outro en Piñor, outro en Sobrado dos Monxes, que irá dentro do Mosteiro, e outro na Coruña, que estamos concretando co Concello da Coruña o lugar. Con isto, digamos que temos executado, no que se refire a liña de albergues, o 78%. Unha vez que finalicemos os que acabo de facer referencia, pois chegaremos prácticamente a totalidade da execución. E, por último, na liña de sostenibilidade, pois levamos executados o 90 e pico por cen. Se trata de adaptación do camiño, criterios de accesibilidade, cuidado medioambiental, etc. Vamos finalizando. Plan de formación para o emprego. 5,5 millóns de euros para a formación de 5.000 personas, a maior parte delas son traballadores ocupados. Por tanto, non é para desempregados, senón que basicamente para traballadores ocupados. Hai unha serie de novidades. Metemos por primeira vez toda a xente que está en ERTE, dado que nunha pandemia todo este colectivo necesita tamén capacidades de formación. Tamén a xente que está en ERE, eso xa o viñamos facendo con anterioridade, e os cursos están abertos a empresas, a entidades públicas, persoas asalariadas de empresas ou de entidades públicas, traballadores fixos discontinuos, persoas que accedan a situación de desemprego cando se encontren en período formativo, empregados ou socios de entidades de economía social, traballadores autónomos, etc. En definitiva, vamos a dar aproximadamente uns cursos para 5.000 personas por un importe de 5,5 millóns de euros que sacamos a licitación para que todo este tipo de colectivos, de empresas e de entidades podan presentarse e ser beneficiarios dos referidos cursos. Proseguimos o plan de infraestructuras digitais EDU 100. Recordarán que estamos comprando de forma continuada e constante contidos digitais, libros digitais, establecendo wifi nos colexios, conectando os colexios neste momento cunha calidade de 100 megas en cada un deles. Acabamos de comprar 45.000 ultraportátiles para os alumnos de terceiro e cuarto de ESO e hoxe toca o turno aos profesores. Vamos a mercar ata 55.000 ordenadores para os profesores do ensino público en Galicia, dos cuales 35.000 serán portátiles e 20.000 serán ordenadores persoais. En 2 anos vamos tentar distribuir a todos os profesores un ordenador portátil ou persoal para que podan seguir as clases cun ordenador, neste caso, financiado pola Xunta de Galicia. E vamos a investir 40 millóns de euros nesta operación de digitalización
continuada e constante do noso ensino. Vamos a seguir traballando, ademais de esta compra de 40 millóns, recordarán que foi unhas semanas traíamos tamén unha compra potente para alumnos de terceiro e cuarto de ESO con 45.000 ultraportátiles, agora lle sumamos outros 55.000 ordenadores. Vamos a dotar de equipamento interactivo os cursos entre primeiro e cuarto de primaria para cadar o 100% das aulas públicas digitalizadas. A partir de sexto de primaria todas as aulas están digitalizadas, pero nos queda primeiro, segundo, terceiro e cuarto, tamén as vamos a digitalizar, e avanzaremos na extensión da Wi-Fi ao 100% dos espazos docentes, e tamén consolidaremos as plataformas digitais educativas. En definitiva, este plan, que é un plan dos máis ambiciosos de España, non sei se é o máis, pero dende logo dos máis ambiciosos, pois son unhas cifras astronómicas de compra de ordenadores portátiles, de instalación de Wi-Fi, de contidos digitais, para traballar no presente xa educativo e para tamén garantir a teleformación e, por tanto, a necesidade, no seu caso, en algún momento, de ter dificultades en algunhas aulas para poder seguir a formación dende a casa, tanto dos alumnos como dos profesores. E último asunto, Polo de Transformación Industrial de Galicia. É unha iniciativa público-privada. Hai 30 empresas detrás de estos proxectos, destos 8 proxectos, 30 empresas, centros tecnolóxicos e Xunta de Galicia. Conxuntamente presentamos proxectos no ámbito da transición ecolóxica, na loita contra o despoboamento e o reto demográfico. Os 4 proxectos tractores son coñecidos por todos vostedes: o Centro para o Impulso da Economía Circular, obxectivo xestionar 2,6 millóns de toneladas de residuos que se producen en Galicia ao ano, basicamente residuos de animais. Xeración de hidróxeno verde é outro dos obxectivos. Produción de fibras textís a partir da madeira, entre 150.000 e 200.000 toneladas anuais, e a potencia renovable para suministrar enerxía a estes 3 proxectos sinalados. E agora se incrementan con 4 máis. Creación de cadeas logísticas sustentables, Centro de Investigación e Innovación, posto en marcha de laboratorios digitais e unha novidade que é un plan de recuperación de terra agraria de 18.000 hectáreas de terras abandonadas para poñelas a disposición de cultivos que necesitará utilizar os proxectos que acabo de facer referencia. En definitiva, estamos falando de 3.000 millóns de euros de investimento, con postos de traballo equivalentes a 30.000 postos de traballo, dos cuales prácticamente 16.000 son novos postos de traballo directos e o resto indirectos, e reducción de emisións de 2,9 millóns de toneladas de CO2 ao ano. Isto é unha oportunidade de negocio, é unha oportunidade medioambiental, é unha oportunidade laboral e é unha oportunidade social. Ademais, o Consello toma a decisión de crear unha sociedade mercantil para xestionar estes proxectos. É un mecanismo público-privado, participación pública e participación privada para o desenvolvemento de proxectos empresariais vinculados á candidatura galega, e esta sociedade ten como objetivo impulsar proxectos para poñelos en marcha. Formarán parte da sociedade aqueles socios que lle interese formar parte e ser os titulares de estes proxectos unha vez que salgan da esfera pública, e tamén entidades financeiras que serán chamadas a participar no capital e, por suposto, capital público. Esperemos que a finais de febreiro teñamos a Lei de Reactivación Económica aprobada. Por tanto, vamos casando todo este macro proxecto de fondos europeos. Primeiro, detectar máis de 108 proxectos que teñen interese á economía real de Galicia. Supoñer un investimento millonario de uns 10.000 millóns de euros en estes 108 proxectos. Terceiro, ir contestando a todas as declaracións de interese que os distintos ministerios sacan a concurso cos plazos concretos e, por tanto, presentar esas declaracións de interese nos prazos concretos. En cuarto lugar, establecer sinerxias coas empresas para presentar de forma conxunta estes proxectos. E, en quinto lugar, crear unha sociedade vehicular para impulsar a xestión destes proxectos, unha sociedade que invitamos ás entidades financeiras que os queiran financiar e tamén ás empresas, lóxicamente, que van a ser
os titulares de esas novas economías que intentamos implementar. E, por último, en sexto lugar, facer unha lei axeitada para a simplificación administrativa, para a tramitación prioritaria destes proxectos, en función da creación de postos de traballo e do investimento que teñen cada un destes proxectos e no seu impacto na economía de Galicia. Como digo, hai moitas consellerías implicadas, tuteladas pola Vicepresidencia Económica, a Consellería de Facenda, a Consellería de Medio Rural, a Consellería do Mar e todas as consellerías que teñen un alto contido económico dentro da política económica do Goberno. E lles deixo co Vicepresidente para que lles explique os proxectos que acabo de referir. Moitísimas gracias. Moi buenos días a todos e a todas, presidente. O Polo para a Transformación de Galicia nace efectivamente como unha resposta da nosa comunidade autónoma para sentar as bases da recuperación económica. Momentos nos cuales a prioridade, sen dúbida, a saúde dos galegos e das galegas, onde temos que loitar contra a pandemia, pero ao mesmo tempo debemos acompañar os sectores que están sufrindo as consecuencias para a súa reactivación e, paralelamente, xerar novas oportunidades. Este é o obxectivo principal do Polo para a Transformación de Galicia, que busca modernizar a economía galega promovendo un novo modelo en liña cos obxectivos europeos. Obxectivos centrados na transición verde e digital, na cohesión social e territorial de Galicia e tamén na transformación do noso tecido industrial. Serán proxectos con gran presencia no rural e que darán valor engadido a toda a cadena industrial, especialmente ás pequenas e medianas empresas e tamén os autónomos. Falamos da necesidade, en definitiva, de traballar coa colaboración público-privada para xerar valor engadido en Galicia e para Galicia. Por iso, o Polo está deseñado tendo en conta, sobre todo, cales son os recursos autóctonos que ten o noso país e cales son as vantaxes competitivas para poder impactar nesas cadenas de valor, especialmente vinculadas ao sector enerxético, o téxtil, a logística, o sector primario, a bioeconomía e tamén o sector forestal. É un proxecto, o Polo de Transformación, no que buscamos, en definitiva, transformar a nosa economía con proxectos tractores que incorporen tamén as pequenas e medianas empresas. Nese sentido, o Polo está aberto a novas iniciativas que nos permitan gañar en consistencia, tamén en circularidade. É un proxecto, é certo, ambicioso, pero traballado con moito rigor, solvente, e froito de moitos meses de traballo e coa participación e colaboración, como lle trasladaba, do propio tecido productivo e dos centros de coñecemento. Como saben, neste camiño tamén, dunha maneira particular, colaborou o Comité de Expertos que nos orientou no deseño destes proxectos tractores. Un traballo que se materializa nestes momentos na proposta que foi remitida á manifestación de interese convocada polo Ministerio de Industria no marco dos fondos europeos Next Generation e para a cual a Xunta contou coas achegas de 30 empresas e centros de coñecemento que son os que están desenvolvendo os traballos tractores de forma directa e os que quero agradecer a súa implicación. É un polo que está intentando promover unha alianza con 5 obxectivos fundamentais centrados na competitividade a través da economía circular e da transición enerxética, converter a Galicia nun referente da transición ecolóxica xusta e ordenada, impulsar a sostibilidade e tamén incrementar a xeración de enerxías renovables. E todo elo co obxectivo máximo de xerar emprego. Para conseguilo, o Polo conta efectivamente, como trasladou o presidente, con 8 proxectos que van a mobilizar 3.300 millóns de euros que consta de 4 proxectos principais, a xestión sustentable dos bosques galegos, no cual preténdese crear unha fábrica de fibras textís
a partir da madeira e dos residuos celulósicos. Un proxecto que vai a permitir tamén unha mellor xestión dos bosques e un maior aproveitamento da madeira. O Centro para o Impulso da Economía Circular vai a xestionar 2,6 millóns de toneladas de residuos entre puríns, plásticos, residuos industriais orgánicos, residuos marinos e tamén residuos textís. Todo este traballo de valorización de residuos se vai a desenvolver para obter como produto biogás e fertilizantes da máxima calidade que ademais terán como destinatario o propio sector primario galego. Os outros dos proxectos tractores teñen en común que se presentan coa finalidade de permitir o autoabastecemento enerxético do polo. Aí utilizaremos o hidróxeno verde con unha planta de 100 megavatios que vai a permitir abastecer, dende o punto de vista enerxético, as necesidades do polo, un proxecto que conta co impulso de Reganosa, que foi presentado tamén na manifestación de interese que convocou o Goberno específica sobre o hidróxeno verde e que tamén está presentado á convocatoria europea Innovation Fund e que, polo tanto, aspira non só a obter recursos dentro do Next Generation, senón tamén de forma directa da Comisión Europea. Por último, contamos cun proxecto tractor que vai a permitir a produción de nova potencia renovable que vai a actuar de forma complementaria á planta de hidróxeno con 1000 megavatios que tamén traballarán directamente para o autoabastecemento enerxético de todas as iniciativas do polo. Xunto a estes proxectos, hai 4 iniciativas que veñen a complementar e darlle valor ao polo dende o punto de vista tanto de innovación, coa creación dun centro de investigación e de innovación en tecnoloxías verdes, como dun laboratorio digital para a implantación de solucións digitais e esas cadenas logísticas sustentables que van a permitir precisamente dar resposta ao transporte a través dunha flota verde de 150 camións propulsados pola enerxía xerada no polo. Finalmente, incorpórase como novidade do traballo desenvolvido durante estes meses, por eso falábamos ao principio que é unha iniciativa na que seguimos traballando e siga aberta a novos proxectos. Incorpórase neste polo un plan para a recuperación da terra agraria que ten como objetivo fomentar a actividade do sector primario e da bioeconomía en Galicia. Hai actuacións para facilitar o cultivo de terra abandonada, 18.000 hectáreas, que van a utilizarse nomeadamente para a producción de cereais para outros usos, como pode ser harina de pan ou alimentación, e tamén o lino orgánico para fibra. Eses residuos das plantacións son os que se van a utilizar e se van a valorizar nas diferentes iniciativas empresariais do polo. Tamén dentro desta iniciativa se porán en marcha as actividades vinculadas ás aldeas modelo e se van a impulsar a rehabilitación de edificación e de aldeas galegas precisamente con criterios bioclimáticos e de eficiencia enerxética tamén para seguir xerando actividade e xerando valor no rural. Todos estes proxectos que conforman, en definitiva, o polo para a transformación de Galicia teñen como obxectivo a captación de fondos vinculados ao Next Generation e, polo tanto, presentaremos o polo, estamos presentando o polo a candidatura para que poda ser recoñecido por parte do Goberno como proxecto tractor, proxecto estratégico de recuperación e de resiliencia e, polo tanto, que poda acceder a eses fondos e tamén a toda a tramitación administrativa que ten establecido o propio Goberno. Ese é o principal obxectivo do polo, ter ese recoñecemento por parte do Goberno e, a partir de aí, acceder ao financiamento e acceder a unha tramitación administrativa que lle permita desenvolver o proxecto. E para iso, para poder ter todas as garantías de que o proxecto pode ter este recoñecemento e acceder a esos fondos, o Consello tomou a decisión, como trasladou o presidente, de crear unha sociedade de colaboración público-privada precisamente
co obxectivo de apoiar e de impulsar o Polo para a Transformación de Galicia, unha sociedade que, ademais de impulsar este proxecto, tamén poderá impulsar novos proxectos tractores que podamos presentar desde Galicia e que se alineen cos obxectivos do Plan de Recuperación e de Resiliencia. O obxectivo principal desta sociedade, que será apoiada pola Xunta de Galicia e que vai a ser liderado pola colaboración privada, é precisamente a axilidade para poder traccionar os proxectos, dispoñer dos estudios de viabilidade dos mesmos, desenvolver os modelos de negocio que permiten a súa viabilidade e, finalmente, dinamizar a captación de fondos e de socios industriais e tecnolóxicos para darlle forma e contido ao conxunto do Polo, neste caso, pero tamén de outros proxectos que se podan impulsar por parte deste vehículo, que é un vehículo de impulso e de conformación dos proxectos para ter todas as garantías de que os proxectos e as candidaturas que vai a presentar Galicia no Next Generation podan ter esa resposta por parte do Goberno. Ademais da creación do mecanismo impulsor, xa para finalizar, para a posta en marcha do Polo e do resto dos proxectos tractores, Galicia vai a contar co marco normativo axeitado para poder desenvolvelo. Como saben, o Parlamento galego está tramitando a Lei de Reactivación Económica con ese obxectivo de achegar a maior simplificación administrativa e apoiar o investimento empresarial e, polo tanto, poder tramitar todos estes proxectos coa máxima axilidade e no menor tempo posible. De feito, nesta lei, os proxectos tractores de Galicia que finalmente sean elexidos polo Goberno para optar aos fondos Next Generation van a poder contar con unha maior axilización na súa tramitación e, polo tanto, ter esas garantías. A nova lei establece que para ser un proxecto tractor é preciso ser un proxecto industrial estratéxico e, polo tanto, supoñer un investimento de 20 millóns de euros ou a creación de 100 empregos e, ao mesmo tempo, reunir os requisitos técnicos necesarios para ser financiados polos fondos europeos de recuperación. Mentres un proxecto cumpla estes dous criterios, poderá ter ese recoñecemento por parte do Consello da Xunta e, polo tanto, consolidar o seu impulso para a captación dos fondos europeos. A lei proporcionará, en definitiva, a máxima seguridade xurídica a todas estas iniciativas para unha tramitación o máis rápida posible e os proxectos tractores tamén van a contar e van a ter a súa disposición a oficina Tom Business, que vai a ser un servizo de atención especializado e estandarizado para que as empresas poidan atender todos os requerimentos administrativos realizando un seguimento individualizado de cada proxecto tractor. En definitiva, Galicia está facendo os seus deberes para que poidamos ter a mellor candidatura posible dentro dos fondos Next Generation e, polo tanto, que este polo de transformación de Galicia, que é a prioridade que ten marcado o Goberno como proxecto tractor, poida poñer en marcha os proxectos a partires das convocatorias que poda lanzar o Goberno. O polo é un compromiso, é un exemplo claro da visión que ten a Xunta de Galicia dende o punto de vista da recuperación e da reactivación económica e de como España pode e debe aproveitar os fondos europeos precisamente para xerar emprego e xerar proxectos que se fundamenten na sostenibilidade e, polo tanto, que permitan transformar o noso tecido productivo. Iso é o que estamos facendo, non só co polo de transformación de Galicia, sino con todos os proxectos a través da presentación das diferentes candidaturas ás manifestacións de interés e tamén preparando os proxectos para as convocatorias que nas próximas semanas o Goberno trasladará e publicará nun contexto, esperemos, de concurrencia competitiva. A candidatura se sigue traballando, se sigue madurando os diferentes proxectos. Estamos traballando cos sectores productivos a través dos diferentes foros sectoriais que estamos organizando. Xa temos organizado un encontro
co sector da automoción, co sector forestal, recentemente con sector biotecnolóxico. Seguiremos co resto de sectores, precisamente para que Galicia poda presentar a mellor candidatura posible, que poda obter os maiores proxectos tractores posibles e que, polo tanto, haxa un retorno efectivo en termos de creación de emprego en Galicia. O que necesitamos para seguir avanzando, é certo, é unha maior concreción por parte do Goberno para coñecer as convocatorias e, sobre todo, para saber cal vai a ser o contexto para poder presentar estes proxectos, cos criterios obxectivos que vai a establecer e que, polo de agora, ainda non coñecemos. Esperamos que o Goberno traslade obxectividade, que traslade transparencia nos criterios de reparto e, por eso, desde Galicia seguimos insistindo en que eses criterios podan ter en conta criterios como o despoboamento, o embellecemento da ciudadanía, a dispersión xeográfica, a transición digital ecolóxica e tamén cales son os niveles de renda per cápita. Parécenos que esta oportunidade que ten España debe de dar igualdade de oportunidades a todos os territorios precisamente para que haxa unha recuperación ordenada e unha recuperación equilibrada entre todos os territorios. En definitiva, e para concluir, Galicia está apostando polo desenvolvemento dun polo que nace do consenso e, sobre todo, que nace da colaboración entre a Administración, o tecido empresarial, os asientes económicos e sociais e tamén os centros tecnolóxicos e de coñecemento. O obxectivo da Xunta de Galicia é camiñar xuntos nunha mesma dirección. Somos conscientes da dificultade de que son proxectos de transformación do tecido productivo, pero que esperamos que poder consolidar o proxecto e, sobre todo, si trasladar a mensaxe de que é un polo que siga aberto a novas iniciativas dende o punto de vista empresarial. Dende esa perspectiva, a sociedade de impulso que temos acordado crear vai a desenvolver unha labor importante para seguir madurando e conformando o proxecto. De forma concreta, o polo de transformación permitirá facer fronte aos retos medioambientais, económicos e sociais que temos por diante, pode e debe impulsar un tecido industrial sustentable e resiliente, contribuir á xeración de emprego de calidade, 30.000 empregos directos e indirectos que deben de consolidar esa transición enerxética que entendemos dende Galicia que debe ser unha transición enerxética xusta e tamén o polo debe servir para atraer e reter o noso talento e darlle oportunidades, polo tanto, aos nosos xóvenes. O foco está nas persoas e, polo tanto, esta economía verde digital só é posible dentro do coñecemento da innovación e, por iso, vamos a seguir traballando para madurar o proxecto e que este polo de transformación poda presentarse na candidatura de Galicia aos fondos Next Generation e, polo tanto, que o Goberno lle dea unha oportunidade a Galicia para transformar o noso tecido productivo a partir dos nosos recursos autóctonos e, precisamente, desenvolver proxectos que realmente, dende esa visión digital, enerxética e de sustentabilidade, Galicia poda obter esa oportunidade para xerar emprego. Sí, se hai algunha pregunta para o vicepresidente segundo. Abrimos o turno de preguntas. Sí, presidente, buenas tardes. Sobre la cepa británica, nos comentaba ayer el consejero de Sanidade que hay 14 casos ocasionados por esta cepa y unos 200 en estudio. ¿Qué transmiten los expertos? ¿Cómo se puede llegar a extender en Galicia esta cepa? ¿Existe preocupación ante la agresividad por esta variante? Sí, la respuesta es que sí.
El martes pasado, el microbiólogo que forma parte del comité, que es el jefe de servicio de microbiología del Hospital de Vigo, nos trasladó que probablemente en las próximas semanas esta cepa sea una cepa predominante. Hay una serie de hospitales que tienen capacidad diagnóstica para secuenciar el virus. En concreto, en Galicia hay 3 hospitales, Coruña, Vigo y Santiago. Estamos secuenciando ese virus y estamos convencidos que el incremento de casos de contagio no solamente tiene que ver con las interacciones en las fiestas navideñas, sino con la mutación del virus, con la circulación de la cepa británica con intensidad ya en España, también en Portugal, y también ante eventualidades de nuevas cepas, la cepa sudafricana y también la cepa brasileira, y por tanto sí una de las mayores preocupaciones que tenemos en este momento, de acuerdo con la información que facilitan los microbiólogos que están estudiando este virus, es que el nivel de contagiosidad del virus y la mutación del virus viene como consecuencia de las cepas que están llegando a España provenientes de otros lugares. La respuesta es que sí, estamos preocupados y, como digo, según la información del jefe de servicio de microbiología de Vigo, esta cepa dentro de algún tiempo puede ser una cepa predominante. Esa es la respuesta. ¿Alguna pregunta más en sala? Sí. Sí, buenas tardes, presidente. Quería preguntarle, a raíz de la declaración del extesorero del PP, el señor Bárcenas, ¿sigue confiando en la honorabilidad del expresidente del Gobierno, Mariano Rajoy? ¿Le da credibilidad a estas palabras del señor Bárcenas? Muchas gracias. Bueno, yo creo que todo el mundo comprende que no es objeto de la comparecencia de la rueda de prensa del Consejo de la Xunta hablar sobre la estrategia de defensa de ninguna persona que está condenada por delitos de corrupción. Y, por tanto, no creo yo que deba de hacer comentarios sobre la estrategia de defensa de esa persona. Por supuesto que sigo absolutamente convencido de la honorabilidad en toda su carrera política del presidente Rajoy. No tengo dudas. Lo he dicho así hace mucho tiempo y me reafirmo en ello. La estrategia de defensa de personas que siguen investigadas y que ya tienen condenas le corresponde a sus abogados y al acusado. No creo yo que aporte nada haciendo comentarios al respecto. Hola, soy Beatriz Muñoz del diario.es. Quería preguntarle su opinión acerca de que la Xunta haya vacunado a la consejera delegada de Domusvi. Gracias. Mire, sobre los asuntos de vacunación, la situación de cada uno de ellos, personas afectadas, etcétera, creo que el procedimiento es bastante claro. Todas las personas de las residencias de tercera edad tienen prioridad para la vacuna. La pregunta que hay que hacer siempre es si algunas de las personas directivas de una residencia ha tenido relación con enfermos, con mayores, con residentes. La respuesta es que la vacuna es correcta. Si por el contrario no la ha tenido, la respuesta es que la vacuna es incorrecta y por tanto debe de dar explicaciones. Lo que sí le puedo asegurar es que, de acuerdo con esta residencia, dentro de las 400 y pico residencias que hay en Galicia, se notifica que esta persona tiene relación con personas mayores de las referidas residencias que gestiona y tutela, y, por tanto, entiendo que por eso tuvo lugar la dispensación de la vacuna. Todos los directores de las residencias de Galicia han sido vacunados. Por tanto, estamos dentro de un parámetro acordado dentro de salud pública de que los directores de residencias en Galicia se han vacunado. Al final, pero se han vacunado. En el caso concreto de esta directora de un conjunto de residencias, si ha tenido relación con los mayores, como digo, la vacuna es correcta y si no la ha tenido tendrá que dar las explicaciones oportunas. Non sei se hai algunha máis, senón vou trasladar as que facían os xornalistas que nos estaban seguindo.
que se nos caeu o servidor. Alberto Mera, de Nós Diario, preguntaba que co debate da uso da máscara FPP2 non avanza no Estado o debate, se a Xunta se plantexa facela obrigatoria no transporte e facilitala a sectores profesionais que a demandan, como o profesorado infantil. E respecto ao polo de transformación, quería saber se xa se contan con empresas no seu SEO e cales serían. A segunda parte non a entendín. Sí, respecto ao polo de transformación, o que se presentou hoxe, se xa hai empresas dentro do SEO do polo. Lamento que esta pregunta non lle fora feita ao vicepresidente segundo, que o que coñece cales son as empresas dentro das 30 empresas que están relacionadas e interesadas con este polo. Probablemente, posteriormente, podemos informar ao respecto. Sobre os temas das mascarillas FFP2, como saben, o Goberno de Galicia, previa coñecemento do Comité Clínico, presentamos a oportunidade de abrir un debate razoable nestes momentos. Abrímolo con lealdade ao Goberno, non nos posicionamos nin decidimos utilizar este tipo de mascarilla para determinados colectivos na comunidade autónoma. Entendemos que sería outro erro añadido aos erros anteriores e que cada comunidade autónoma haxa tipos de mascarillas distintas en función das autoridades de saúde pública de cada comunidade autónoma, pero si nos parece axeitado abrir este debate. Debate que está aberto en outros países da Unión Europea, debate que en algúns países xa consideran obrigatoria esta mascarilla para determinados colectivos e para determinados ambientes e que a nós nos parece oportuno que abrir o debate e pechar o debate con un estudo previo, profesional e serio ao respecto. Mais, cando estamos acreditando a presencia cada vez con maior intensidade de cepas que producen contagios máis intensos e máis rápidos que o virus que inicialmente coñecíamos. Por tanto, me parece que é oportuno abrir este debate e creo que sería necesario facelo. Non debater ou non falar deste asunto porque as máscaras son máis caras e porque o Goberno debería de baixar o IBE nestas máscaras que siguen o 21%, me parece que non é un tratamento axeitado á problemática que temos neste momento. Se temos máis contagiosidade, se temos cepas descoñecidas, se o virus está mutando, se o número de contagios se está incrementando, se hai países que xa teñen un colapso hospitalario, o lóxico, insisto, é que no ámbito da Unión Europea e no ámbito do Consello Interterritorial se abra un debate sosegado, científico, serio, pausado, cos que saben, insistindo en que a máscara cirúrxica ou a máscara higiénica son máscaras absolutamente correctas que na inmensa maioría dos casos son as máscaras indicadas. Agora ben, se falamos de espacios pechados, se falamos de espacios onde concurre moita xente, se falamos de espazos onde non é posible a distancia de 1,5 metros, 2 metros entre esa xente, o que parece razonable, é valorar se esa máscara que ten un nivel de protección superior é unha máscara. Opción 1, recomendable, opción 2, obrigatoria. Ese debate, insisto, Galicia considera que debe abrirse e as autoridades sanitarias de España lle corresponde abrir o debate. Nos, dende logo, creo que cumplimos con o noso deber con lealdade de poñer este debate en riba da mesa, que, por certo, é un debate que está na sociedade científica con distintas opcións e distintas sensibilidades. Galicia Confidencial, confía a Xunta nos cribados masivos realizados con antíxenos, dado que de 21.000 probas realizadas no IFEBI só houve 24 positivos e hai epidemiólogos que critican este sistema. E, por outra banda, se vai cambiar a Xunta as súas previsións orzamentarias para 2021 tras o impacto económico que está tendo a terceira onda e a aparición de novas ondas. En relación coa cribado de antíxenos, nasofarínxeos, máis PCRs convencionais con diagnóstico de laboratorio é un mix que creemos nel. Non creemos só nos cribados de antíxenos, pero sí creemos que debemos de mesturar unha porcentaxe de persoas con cribado de antíxeno nasofarínxeo máis outro porcentaxe de persoas con PCR tradicional de análise no laboratorio.
De feito, nos servizos de urxencias, nos hospitais, está facendo cribado de antíxenos. Porque cando o paciente é sintomático, ese cribado de antíxenos ten unha altísima eficiencia. Cando o paciente non ten síntomas, é certo que o cribado de antíxenos nada máis pode ter algunha disminución da eficiencia diagnóstica. O sabemos. E, por tanto, estamos facendo un mix entre unhos cribados e outros cribados. Estamos facendo o que as sociedades científicas nos plantexan. Hacemos aproximadamente 13.000 PCRs diarias, 12.000, 11.000, 10.000. Onte, por exemplo, fixemos 12.999 PCRs e uns 11.000 longo número de antíxenos. Bueno, pois digamos que estamos combinando unhas con outras. Antíxenos con pacientes con síntomas, a eficiencia diagnóstica é moi alta. Antíxenos con pacientes sin síntomas, a eficiencia é máis baixa. Ten máis eficiencia a PCR convencional. Esos son os manuales que estamos utilizando e creemos que debemos de seguir utilizando esos manuales. Sobre si temos que cambiar o presuposto, bueno, o que é certo, verdad, é que levamos 150 millóns de euros. 80 millóns, no presuposto do ano 2020, salvo unha parte de microempresas que estamos pagando no mes de xaneiro con presuposto do ano 21, máis outros 75 millóns de euros do segundo plan de rescate que vamos a financiar íntegramente co presuposto do ano 21. Salvo que teña información incorrecta ou non completa, somos a comunidade autónoma, sin duda, de longo, que máis investiu para a axuda á hostalería, aos autónomos e ás microempresas de estos sectores, sin ninguna dúbida. E, por tanto, nos sentimos orgullosos de intentar paliar na medida do posible con máis énfase e con maior capacidade económica os nosos pequenos empresarios autónomos e o sector da hostalería. Si tiveramos que traballar, estamos traballando agora cos gimnasios, estamos traballando co sector das axencias de viaxe, seguimos traballando co ocio nocturno pechado dende o mes de agosto por orden ministerial. En definitiva, seguimos traballando en solitario en relación coas axudas da hostalería e seguimos reclamando unha reducción do IBE do sector da hostalería, do sector turístico, como acaba de facer a canciller alemana. Me parece que eso é sensato. Alemania foi moi exixente no ámbito da hostelería, pechando prácticamente a hostelería do seu país, boa parte do mes de novembro, o mes de decembro. Ora, a resposta é, ademais de axudas, unha baixada do IBE. Alemania ten moito menos turismo que que España. Por tanto, España debería de valorar esa decisión do goberno alemán, que é unha decisión que nos compartimos. Sí, y por último, Alerta Digital pregunta qué previsiones hay de cara a Semana Santa respecto a la hostelería, si se han estudiado los datos epidemiológicos que reflejan la estrategia de Ayuso para la Comunidad de Madrid y si ha quedado demostrado que la hostelería es la causante de los picos de infección. Creo que en este momento o máis importante, cando un goberno tenga enorme responsabilidade de evitar mortes, de disminuir os ingresos e de disminuir o número de pacientes en unidades críticas, é centrarse en estas prioridades. Esa é a prioridade neste momento do goberno da Xunta, ademais, lóxicamente, de os aspectos económicos da pandemia. Refírome a esos planes de rescate, a presentación de fondos Next Generation, a aprobación de leis de simplificación administrativa, de orzamentos e de estar atento a todos os movimentos de fondos europeos. Teremos tempo de falar diso. Creo que ata finais de febreiro o que temos é que controlar a pandemia, baixar o índice de incidencia, disminuir a presencia nos hospitais, evitar centenares de mortos, e teremos tempo no mes de marzo de falar de que podemos e como se presenta a campaña turística. Me parece que unha precipitación estar falando en plena ola pandémica con 5 comunidades autónomas con incidencias superiores a 1.000, outras comunidades autónomas entre 900 e 1.000. Me parece que neste momento falar
de turismo é precipitarse. E, ademais, lle causamos un dano ao sector. Porque se decimos unha cousa, podemos ahuyentar a capacidade turística instalada en España, e se dicimos a contraria, podemos caer nunha frivolidade en canto que non sabemos con exactitude como vai evolucionar as novas cepas e a capacidade de contagio das mesmas. E temos unha gran incógnita todavía, que non sabemos o número de vacinas que vamos a ter, porque é a única solución de inmunidade para a población española e, por lo tanto, para que España sexa un lugar seguro para vir de lecer ou para vir en época turística. Vamos a seguir traballando, iremos dando información puntual e iremos acomodando as nosas previsións á situación pandémica que temos neste momento. Galicia ten unha inmunidade moi baixa. Hai outras comunidades que sufriron moito na primeira ola, sufriron moito na segunda ola e ten unha inmunidade 4 veces superior a Galicia. Galicia ten unha inmunidade do 5%, Madrid ten unha inmunidade do 20%, comprenderá que non estamos ante territorios iguales, ao contrario. 4 veces máis inmunidade un territorio que outro acredita que nese territorio se poderán facer cousas que no que temos menos inmunidade non sería razonable facer. Pero, insisto, vamos a ir pouco a pouco. De momento, a única boa noticia que temos é que parece que mesetamos o número de contagios novos cada día, pero temos moito traballo nas UCIs, moito traballo en hospitalización e temos, sobre todo, un obxectivo: ser un dos territorios de Europa con menor mortalidade. E ese obxectivo, de momento, se está cumplindo. Dende que empezou a primeira onda ata o día de onte, Galicia é a comunidade autónoma peninsular con menor mortalidade de España, sendo unha das comunidades autónomas máis embellecidas de España. Supoño que os servicios de saúde, o comité clínico e tamén, en último lugar, o goberno, hai cousas que está acertando no seu diagnóstico e, sobre todo, no seu tratamento. Moi ben, pues moitísimas gracias a todos.